4 documentais e 3 obras de ficción competirán este ano pola Calpurnia a mellor película da sección oficial Panorama Galicia do OUF. Algúnas delas veránse por vez primeira en Galicia, outras en España e hai incluso algún título que será estrea mundial. Ademais, entre as seleccionadas figuran unha produción internacional e 2 coproducións con Portugal e Argentina. Todas as películas vanse proxectar en 2 pases no Teatro Principal durante a semana do festival, do 25 de setembro ao 4 de outubro. Entre as historias que veremos en Ourense destacan o primeiro documental para cinema centrado na cantante galega Ana Quiro, Quiro de María Yáñez, ou Guerrilleiro, a historia real contada en primeira persoa de Francisco Martínez, o Kiko, que en os seus 100 anos lembra o tempo que viviu agochado durante a posguerra. A sección oficial Panorama Galicia da 31ª edición do OUF contará ademais cunha maioría de mulleres directoras, 4 que optarán, xunto co resto de cineastas, o premio a mellor dirección. A muller é tamén protagonista na maioría das historias que se narran nestas películas. Completan a lista A avó e o amor de Raúl Veiga. A veces me entra tristeza, outras veces rebelión, de María Aparicio, alén dos silencios de Carmen Granxeiro, Crías de Xiana do Teixeiro e Walking Holiday de Cian e Jack Desmond. O público que acuda ás proxeccións da sección oficial Panorama Galicia non só poderá ver e votar as películas, tamén terá a oportunidade de conversar sobre elas coas directoras, directores, productores e intérpretes que acudirán ás salas. Before you go any further, no hablo español. Le dices todo.